A Illa de Arousa é unha das 26 illas seleccionadas no Programa Europeo para a Transición Enerxética. Con este proxecto, a comarca Arousa formará parte da Axenda de Transición Enerxética exemplar da Comunidade Europea. A illa ten por diante un ano para definir as súas metas. Durante ese ano, en diferentes fases, imos preparar en un proceso participativo estos pilares da axenda, estas temáticas, estos sectores de consumo de enerxía, onde queremos cambiar as fuentes da enerxía e tamén está orientado a eficiencia enerxética, que buscamos a eficiencia enerxética nas nosas actividades e en todos os sectores da vida na illa. Dentro deste compromiso co medio ambiente, o Concello está a celebrar unhas xornadas sobre a transición enerxética. A primeira das sesións estivo composta por un obradoiro sobre as comunidades enerxéticas e a continuación unha mesa redonda sobre a transición enerxética nas illas europeas. A segunda das xornadas, titulada Subir as velas cara á transición enerxética, contará coa visita da tripulación do Rainbow Warrior 3. Mañán temos a visita do Rainbow Warrior 3, o barco legendario de Greenpeace, para saludarnos, como están na marcha polo clima que coincide a temática. Contactamos e nos veñen saludar e nos saludamos a campaña deles e como son xornadas agora no principio dese proceso participativo que temos por diante, chamamos de izar velas cara á transición enerxética. A xornada de mañá, ademais da visita de Greenpeace, completarase coas actividades que realizará a cooperativa Nosa Enerxía para festexar o seu 5º aniversario, ambas abertas a todo o público.